nun mundo en permanente e continua transformación. Pero é verdade que asistimos nestes tempos, non sei se alumbramentos de novos conceitos, de novas maneiras de entender o dereito, pero a mesma etioloxía da crise financiera e económica na que nos atopamos mostra de un xeito especial que para os juristas a contemplación da realidade, e a realidade, como dicía un bello mestre italiano, profesor Massimo Severo Giannini, o dereito público está en permanente relación coas arenas movedizas da realidade, e o xurista ten que facer un esforzo por comprender a realidade que é a materia prima sobre a que traballa. Por tanto, a realidade que é polifacética, que é plural, que ten moitos matices, pois agora neste momento, falando da reforma do Estado, falando da reforma dos novos espacios políticos, falando das reformas das políticas públicas, falando das reformas das políticas públicas de natureza social, nos interpela e nos desafía aos juristas para intentar comprender o sentido que ten o papel do propio Estado e o papel do seu principal instrumento para a acción pública, que é máis ni menos que a administración pública. Ortega y Gasset dicía, falando da administración, que falar da administración non é falar de cousas de moda, de cousas pasaxeras, de cousas que non teñen importancia, é falar de cousas de fondo, porque a administración pública é unha función de servicio obxectivo aos intereses xerais. Cando estamos a falar de demandas sociais e políticas públicas na sociedade contemporánea, non está de máis, ni moito menos, pensar neste momento, nestes tempos, no sentido que ten a propia administración pública como instrumento para a mellora permanente das condicións de vida dos cidadáns. Administracións públicas que ten que ser sinxelas, que ten que estar diseñadas e construídas pensando permanente no cidadán, e que ten que estar abertas ao direito. E digo isto porque agora mesmo, no mundo no que nos atopamos, por lo menos para os juristas do dereito administrativo, estamos a observar a emerxencia dun novo, ou non tan novo, dereito administrativo que se chama dereito administrativo global. Fai 3 semanas, en Monterrey, un grupo de profesores de prácticamente todas as culturas xurídicas, anglosaxonas, occidentais, falábamos de si é posible encontrar principios comuns ás culturas xurídicas sobre os que basear ou sobre os que fundar a nova sensibilidade deste dereito administrativo global que ten como destinatario a humanidade e que certamente agora, por exemplo, como consecuencia da famosa gripe porcina ou gripe A, como se chame, está amosando que hai organizacións internacionais, globais, multisectoriais, transgubernamentais, como se quieran chamar, que teñen unha acción pública de grande repercusión mundial e que as súas actuacións e decisións afectan soberanamente aos cidadáns. De forma maneira que estas emerxencias, estas constatacións de novas realidades xurídicas interpelan ao xurista, e o xurista de dereito público sabe que na Constitución que é o marco, como decía Otto Mayer, o marco do dereito administrativo, e onde están os postulados básicos e fundamentais das políticas públicas, porque a administración, ten dito tamén algunos autores contemporáneos importantes, o dereito administrativo é o dereito constitucional na práctica, é o dereito constitucional concretizado, materializado. Por lo tanto, sempre a nosa mirada, o noso ollo, ten que estar moi perto dos postulados e dos principios da Constitución, que en todos os nosos países, en todas as nosas culturas, hoxe en día hai un modelo que é o modelo do Estado social e democrático de direito, que, como ustedes coñecen, han estudiado na facultade ou estudian na facultade,
pois en relación cos dereitos fundamentais ten unha operatividade e unha funcionalidade moi grande, porque xa os dereitos fundamentais non son solamente barreiras, son solamente obstáculos, son solamente espacios exentos para o poder, sino que, polo contrario, os poderes públicos na súa actuación a través de la cláusula do Estado Social e Democrático de Dereito teñen a obriga de promover, teñen a obriga de facilitar, teñen a obriga de facer posible o exercicio do que algunos filósofos chaman la libertade solidaria, que é un concepto filosófico que está no eixe mismo da construción da funcionalidade dos dereitos fundamentais no Estado Social e Democrático de Dereito. Un artigo que se repite de Constitución en Constitución que ten grande relevancia é ese que fala precisamente que dos poderes públicos un Estado Social e Democrático de Dereito deben promover as condicións para que a liberdade e a igualdade dos cidadáns seña efectiva e remover os obstáculos que impidan o seu cumprimento. E isto, en materia de dereitos fundamentais, en materia de principios que chama, por exemplo, a Constitución Española, principios rectores da política social e económica, o artigo 53 da nosa Constitución din con toda solemnidade e con toda claridade que eses principios da política social, principios rectores da política social e económica, vinculan a actuación da administración pública. É dicir, que a administración, cando confecciona, cando diseña, cando construe actos administrativos ou normas administrativas, ten que ter moi presente esos principios da Constitución de promoción de políticas públicas de igualdade, de solidaridade, o que algunos chamamos de libertade solidaria. Esa idea dese Estado social e democrático de dereito, como saben vostedes moi ben, parte de unha matriz antropolóxica que se sitúa, como a prorectora ten dito anteriormente, na dignidade da persoa humana. Dignidade da persoa humana que é unha construción xurídico-política do Estado de Dereito, que ten tres palancas, tres elementos básicos que son o principio de legalidade, a separación dos poderes e o reconhecimento dos dereitos fundamentais da persoa. Neste momento, un dos grandes desafíos que temos os xuristas que estudiamos o direito administrativo global é precisamente fundar, axudar a que ese ordenamento novo xurídico este anclado, este baseado, este enraizado nesos postulados do Estado de Direito, porque poden vostedes pensar o que sería que a justificación de moitas normas de organismos transgubernamentales que non responden aos patrones clásicos de dereito internacional público e que, por lo tanto, son normas que non están baseadas no principio de legalidade, sino que están baseadas en acordos ou en principios de racionalidade técnica. Estou a pensar, por exemplo, nas certificacións industriais que emiten órganos aínda privados que teñen relevancia pública. É dicir, se está trastocando o sistema de fontes, se está producindo cambios esenciais que o xurista ten que analizar e ten que atopar. Dicía que as políticas públicas están ordinariamente no marco da Constitución. Dunha Constitución do Estado Social e Democrático de Dereito que diseña a administración como unha organización que sirve obxectivamente aos intereses xerais. E cando estamos a falar de intereses xerais, que para os xuristas do dereito público é o concepto máis querido, máis estudiado, máis analizado, porque realmente os intereses xerais, o interese público é o elemento que está transversalmente revoloteando, que está transversalmente fecundando o dereito público. Esos intereses xerais, como ten dito, por exemplo, unha sentencia dun Tribunal Constitucional Europeo que parece especialmente brillante, os intereses xerais dun Estado social e democrático de direito xa non son un concepto que define unilateralmente el poder público, que define unilateralmente a administración pública, sino que os intereses xerais se abren